Touriñán súbese en Lugo de novo o escenario desde que comezou a pandemia para poñerlle humor a outra, a adicción ás drogas entre a mocidade. Se ven Touriñán igual ven xente a ver. É como, sabedes, o conexo que lle botan diante aos galgos nas carreiras de cans. Pois eu son eso, eu son o coello, ese que vai diante e todos detrás, jaja. O humorista galego conduciu a última xornada da campaña de concienciación co que a Concellería de Xuventude quixo alertar a pais e adolescentes do perigo do consumo de drogas. A sala dos cines Kodax, cun aforo limitado a 30 persoas, acolleu esta charla na que participaron profesores das universidades de Santiago e Vigo. A idea é, poñer en evidencia, non, estos peligros e, sobre todo, como vamos a ter a oportunidade de ter xóvenes, non, adolescentes e xóvenes e ter os pais, pois tamén é importante que, sobre todo, non sei que vamos a intentar concienciar é que isto é un traballo conxunto de todos, non? Os xóvenes deben escoitar aos pais e os pais deben falar destas cosas. E que as cifras de consumo de drogas ilegais entre os adolescentes van en aumento. Síguese recurrindo a sustancias tradicionais como o alcohol ou o tabaco, pero desde hai anos están a aparecer outras moito máis perigosas. Aparecen novos patróns, por exemplo, o consumo de bebidas destiladas con bebidas estimulantes. Pero ademais das drogas físicas, nos últimos 20 anos preocupan as relacionadas coas pantallas, as que non lle damos tanta importancia, pero que son igual de dañinas para os nosos fillos. O uso excesivo do móvil, os videoxogos ou as apostas online están a mudar a conduta nos máis novos. Os depriva de facer actividade física, actividades culturales, de aislarse, non hai esa interacción cara a cara, e isto, por desgracia, genera moitos tipos de trastornos, non? Trastornos de todo tipo, de personalidade, trastornos de conducta, e iso, ao final, o acabamos pagando entre todos. Mellor sentirmono polas cousas que nos dan felicidade. Hai drogas, chamémoslle drogas entre comillas, que son boas, que as necesitamos, eso, sorrir, compartir, vivir, volver a ver a xente, unha aperta, un abrazo, que ahora mismo temos mono, non? Temos mono de todo eso. Como dos nosos alumnos por volver a realizar fora das aulas. Pois a verdade é que temos bastantes nervios porque é unha das primeiras prácticas que facemos, ademais en segundo, porque o tema da pandemia non se podemos facer moitas, e ademais por facelo con unha persona tan reconhecida como Touriñán, é como un reto para nós, e a ver que esperemos que salga todo ben. As oportunidades sempre se agradecen e para aprender está moi ben. Eles foron os encargados de emitir por streaming o evento nas redes sociais do Concello lugués.